Buenas, benvidas e benvidos a este segundo intento de directo estival, de directo especial de verán, especial veraneantes mesetarios de Aloeira Today. Benvidos a outro novo patiño en Twitch. Este é extraordinario. Vindes de escoitar a canción Dance Like a Galician do grupo Ialma, que fai ese tipo de versións de cancións moi coñecidas, de grandes hits, traducidas ao galego, pasadas ao galego. Moi boas e benvida, Eva Patiño. Que tal? Como ven o día? Bueno, caluroso. Verán, teño que estar co chapéu. Lentes, habano. Habano. Además, eu cando poño me sale o nome do chapéu, a Pamela, veño-me moi arriba. Entramos o glamour a cabeza. O Pamela, claro. Bueno, decíamos onte... Bueno, moi bueno. Digo, decíamos onte que se nos cortaba moitísimo e non estaba a xente a vernos. Voulle dar as grazas a Adranciño polo seguimento, porque comezou a seguirnos aí nada, que se escoitou aí o veo do Lobeto. Entón, decíamos onte que o señor Bezos e a súa plataforma Twitch non nos permitiron poñerlle o título original que lle queríamos poñer ao directo, que era Patiño en Twitch, fode chinchos. E non nos deixou, a ver se non nos tira. Uf, a ver se non nos tira agora que estea mirando e nos tiro directo aquí, por dicila en directo. Ningo esa palabra. Chinchos, non se pode, chinchos, non se pode escribir isto en Twitch? Sí, sí, sí. Quen? Está se me cortando. Antes foi unha pena que nada, porque isto non iba. Eu soltei un monólogo espectacular. Espectacular, pero bueno, como era non o podo dicir. Cortando. Non me veñas con lerias. Estou, di aquí a Dranciño que pensaba que estaba na Lobeira. Eu estou na Lobeira. Isto é o cabazo da Lobeira. O que pasa que, claro, estou dentro do cabazo, non estou fora na Lobeira. Pero estou na Lobeira. Agora mesmo estou na Lobeira. Este directo está de lovendo dende a Lobeira. Por iso, o mellor vedes que por veces falla ou que por veces se entrecorta ou tal, porque isto é a merda de conexión que temos no lugar da Lobeira, na parroquia de Santa Mariña do Monte, do Concello de San Sadurniño, na provincia da Coruña, Galicia, España, Europa, el mundo. Aquí estamos. Bueno, Eva Patiño, dicíamos onte... Vamos a ver. É todo rural. Aproveitamos para ver con rural, o telefonía no rural, isto, non? A ver se mellora. Polo de pronto, eu estou te tendo entrecortada. Non sei como estamos saindo ao final, pero a ti estáste me entrecortando. Bueno. Entón, que nos dixa que te mira, vou facer o comando. E tú a tele, Esto expliquei eu antes. A miña tele é o punteiro, tens que sacudir o mando, é moi divertido. Queda a palabra bayucar. Bayucar que é? Menear? Bayucar o zumo. Bayucar o zumo e bebelo. É iso. Vale. Sí, sí. Din aquí que perdemos a Eva no audio. Vou vos contar o que pasaba onte. Onte, mentre eu estaba tendo todos os problemas do mundo e estaba aí infartando case de estrés porque non ía, despois xa souben por qué, pero en principio non ía o directo cunha conexión da hostia que ten miña prima na casa. Non ía para nada. Entón, estaba eu aí tal e Eva comentaba... Bueno, falaba de eso, de que para andar no mando da tele tiña que baiucar o mando, que baiucar é menear e mover o mando, vale? Entón tiña que baiucar o mando. Cuidado con esos movimentos, Eva, que nos pechan o directo. Espera, vamos a ver. Vamos a ver. Para eso hai que poñer os dous rombos. Xa che puxen os dous rombos, ahora baiuca o mando que queiras. Entón, ponme sempre dous rombos. Bueno, agora, vale, desconectei a tele. Xa non teño que bayucar, pero desconectei a tele. Pregúntalle se agora vou mellor. No, moito mellor. Eu tamén estou sin. No, moito mellor. Vou mellor. Sí, moito mellor. Vale, é que claro, estou sin fibra óptica. Dúas cousas á vez tiran moito xa.
dúas cousas á vez tiran moito. Entón, dice, falábamos onte que quen non se que moitas veces falábamos como pexorativamente deses chinchos, no, deses veraneantes mesetarios. E dicía eu, entre estresada e estresada, comentaba cheu, e non será moitas veces tamén que nós, cando vamos ao norte de Portugal, somos un pouco, a nosa maneira, fodechinchos ali? Non diga a palabra, seremos, ali habemos selos fode bacallau ou fode troit, ou fode sardiñas, que ali son moito de sardiñas. Pero si que os somos. Somos. E, ademais, quedou moi demostrado cando, despois de tanta restricción, abriron a fronteira con Portugal, foi aí a xente como a, non sei, como a cando no instituto toca a sirena de sair. E foron todos a Portugal como se se lles fora a vida en eso. Somos, sí que somos. E, ademais, tendemos a ir moito, que eu vivín no sur da Galiza, e se vives ali no sur, pegada á fronteira, vives cun pé en Portugal e cun aquí, non? Sí. Sí que somos, e ademais tendemos, eu non, a ir xa como de seres superiores, sí, da la España. Contábache outro día somos. O que me acontecera a min en Praga, cando estiven en Praga con Lucía, o que nos acontecera nun restaurante, ¿no? Que estábamos ali, pues, xantando, pues, o típico codillo, que ali o fan moi ben, codillo con chucrut e un puré de patacas. Estábamos ceando ali tal, e había unha parexa de mediana alta idade, vale, debían de ter eu coido que pasaban dos 60 anos, estaban xubilados seguro, e ían pedir a conta, ¿no? E o Nacho, en vez de dicir de bill please ou de ticket ou algo así, no, colle e dille o camareiro, que non falaba nin papa de español, dixe la cuenta. E o camareiro quedou mirando para él como a quen, excuse me, dice la cuenta. E a Nacha como que lle falou polo baixo e dixo, Maite, si se lo estoy diciendo y no me entiende, la cuenta. Y claro, podes imaginar. Sí, podes imaginar ali falándolle como Dios. Bueno, tamén en Praga non saber español, de verdad, eh. Sí, é que como son os de Praga, que non? Si habían de terribles. Si habían de saber español e nada. Pero sí, fíxome moita gracia. Para que entenda todo o mundo. Pero que cacheda, que cacheda, verdade? O tema de ir ao estranxeiro crendose un superior. Ese porque lá, claro, despois criticamos os fodechinchos, ¿no? Criticamos a esa xente que ven e aparca nesa liña, dentro desa liña do embarcadoiro, o do peirao, que di ata aquí sube a marea, non aparque desde aquí para baixo, ¿no? Esa xente que ven basicamente pues, a comer o marisco, os chinchos, eses chinchos que tanto gustan pola zona de do sur, ¿no? Das Rías Baixas e tal, pues veñen a fastidialos e tal. Criticamos moito iso, pero despois nós, cando saímos fora, somos prácticamente o mesmo. Somos parecidos, sí. Sí que somos un pouco parecidos. Todos somos parecidos. Ah, non fajas caso. Uh-huh. Non fajas caso. Eu non teño, decía onte, non teño nada en contra do turismo en Galicia. Só faltaría. A ver, o turismo pois é outra actividade económica. Está ben, a comunidade é bonita, que veñan. Eu non creo que teña que ver a guerra esta das linguas, que é como a guerra das galaxias, pero así a nivel España. A nivel filolóxico. Co turismo. É como a guerra das galaxias, pero a nivel filolóxico. Algo así, sabes? Sí. Que non ten nada que ver eso co turismo, é que eu creo que o mezclamos. A min, personalmente, vou non dicir xa, aborréceme ler todos eses... Pois había un madrileño e dixo non sei que, o outro dixo non sei canto, outro tal. E hai cousas que claman ao... Benvida, vamos ya, benvida a Son Moraima, escoitastes un lobeto e vistes na pantalla un lobeto aí ouveando, e é que Son Moraima ven de facerse lobeirista. Moitas grazas polo seguimento. Adranciño, dinos que é un sitiazo. Entendo que o dis polo meu pedazo de cabazo. Entendo que o dis por iso.
Ou dilo pola mega pedazo de estantería que ten detrás a Eva Patiño. A ver, o teu cabazo é absolutamente superior ao Meu meu, cabazo solo podía digo estar para. infinitamente mellor. O que pasa que os cabazos teñen a manía de facelos moi ventilados, ó. Teñen a manía de facelos moi ventilados. Entón, calquera cousa que deixes no Sí. cabazo, aquí na Lobeira, que ven normalmente este veroño que tivemos, non? Porque non foi verán. Comeza hoxe o verán. Comeza con nós, Eva, o verán hoxe. Entón, Trémolo nós. este veroño que tivemos ata agora, non? Unha mestura entre verano e outono, non? Este verono ou veroño, bueno, da igual. Pois esta auga fina que ven, este orballo fino que ven ás veces, pois métese dentro do cabazo e humedece todo o que toca. Entón, claro, molaríame moito facer diste o meu centro de operacións, porque coido que está indo bastante ben o directo, non hai queixa, non sei se se corta moito, xa me diredes polo chat, si tal. Pero penso que está indo ben. Entón, que tal o verán? Como a inverno. Sí. Así, a todos os niveles, sí. Traballar, dormir, cajarme en Dios. Oh, esto pode chincho, no, pero cajarse en Dios, pode son no Twitch, alabado sea Dios. É eso que me veríades moito no Twitch por facelo, é chover, é nublado, é frío, como no inverno, igual. É que ríome porque acaba de poñer el anciño que no, que o de un sitiazo dicío pola costa dos Peiraos onde aparcan os fodechinchos e marcoume o Streamlabs, marcoume o de fodechinchos como, queres que se publique isto? Non queres? Tende cuidado con Non esa palabra que... Sí. escribades chinchos, Veraneantes chinchos. mesetarios, ou podemos decir gode chinchos ou unha cousa así, non sei. Bueno, ídeme contando no chat que tal vos está indo este verán no que a todo agora, polo menos no norte de Galicia tivemos poucas horas de sol. Eu coido que tivemos poucas polo de agora. Coido que hoxe comeza a cousa porque xa aquí está azoupando o sol medio ben xa. Mágoa que mañá Aquí non. marcho, pero... Bueno, claro, porque ti estás a un merdí, Estou un en merdí, merdín sí. fai calor, claro. Buah, Pasa. en merdí é un asco, Fai moito, moito calor, É dicir, Xa sei. podía facer moito máis. Non está facendo tampouco desmesurado, pero o cambio daqui a merdí é bruto, porque daqui saín con 21 grados aquí, cheguei a Merdí, pola noite tiñamos 28. Pola noite, a mañá Aquí seguinte a 30 e xente pico que xa. nos ve. Vos a Madrid, chamadrille merdí, e os madrileños merdileños, ou este é un conto de meu pai, e eu dixo como se fora parva, porque aquí o Fran, a primeira vez que o oiu, Xa o adoptei. Eu quedou para nada. escoiteino e adopteino. Entón, a cousa é esa, non? Ver que din por aí, se usan ou non usan merdí, se Que non nos usa, digan, que usade, nos digan. usade. Que nos digan polo chat a ver como din Un eles. día Arrak aceptará. Un Merdí. día Arrak aceptará. Home, merdi igual no, pero merdileño pode que sí. Ai, ou a de go de chinchos. A de go de chinchos, o mellor A tamén ver, a home, a aceptan. ver, Bueno, pues deberían xa, deberían xa. foi unha mágoa o de onte, porque podía ter quedado chulo, o directo, pero non está quedando mal hoxe. Bueno, este directo era basicamente para presentarvos pois así de extra, ¿no? Para contarlles un pouco, ¿verdad, Eva? Pois que imos seguir facendo os patiño en Twitch, ¿no? A partir de setembro. Que imos ter conversas da Lobeira, xa temos unhas cantas fixadas, non en data, pero si sí fixadas, si sí co afirmativo, co sí do participante. Vou ver de sacar entre mañá e pasado, sacar a nova lista de agosto, que tiña que estar onte xa, mas ao estar aquí na Lobeira, pois claro, as cousas van un poquinho máis lentas porque as descargas pois son
son máis lentas aquí. Dinos aquí, Fedellus, que nós por aquí dicimos moito o de mandriles. Sí, mandriles tamén é moi socorrido. E o de merdileños por Esteiro tamén é común. Bueno, pois mira, aí está a cousa. Somoraima, para min, é Casito City, sen máis. Casito City. Ui, eso require explicación, Somoraima. Por que é Casito City? Casito City. Curioso. É curioso ese nome, é curioso. Casito City. Eu solicito o comodín do público para que me expliquen por que Casito City. Eso, dicía, estou tentando vencer a miña procrastinaxe, porque son bon procrastinando, son un gran procrastinador, entón aplazo todo, e porque sempre están reclamando casito. Que lle pasan caso. Ai, vale. Sempre están reclamando non estaba. Casito. Non estaba, eso. Hazme casito. Non estaba agora, Centro do Universo, iso creen. Sí, no, eles creen xa o centro, despois que os eixan xa. Dicíanos, Fedellos, un dato aleatorio, é o primeiro directo que conecto en Twitch en 3 semanas. Toma ya. Ole aí, me cago en tal. O primeiro directo, patiño en Twitch. Aí, a lo loco, que está aí coa vano que non para. Porque fai un calor que está insoportable. Ben, pois decíavos da miña gran experiencia procrastinadora porque teño pendente editar, en serio que ese editarei, non? Hai outros que xa non podo editalos porque xa se foron moito de madre e non hai maneira, pero o viaxe en moto a través dos Alpes, verédelo en algún momento deste século, coido que sairá publicado na Lobeira Today. E algunhas receitas por aí que teño, que nas que colaborou o Sonche Cousas Dun, tamén as publicaremos porque son graciosas de ver. Polo resto, seguiremos facendo listas todo ano, seguiremos facendo conversas da Lobeira, coido que mínimo unha cada 15 días, máximo unha cada semana. O Patiño en Twitch seguiremos lo mantendo quincenal, verdad, Eva? Sí, eu penso que máis de un cada 15 días é cansar. Porque isto, teñemos que lembraros que estades novos por aquí, que o Patiño en Twitch non ten guión. É dicir, estamos aquí rellenando este tempo, ¿no? Renchendo este tempo, pois coa nosa improvisación brutal e 4 whatsapps que nos mandamos entre programa e programa. É maravilloso. O Patiño en Twitch é maravilloso. En Twitch. En Twitch é maravilloso. Patiño en Twitch. Conectamos. Dixenche un día. Patiño en Twitch parece unha especie de brincadeira fonética. Patiño en Twitch. Temos o aquel. Nos conectámonos aí. Fran está aí. Me cajo no carallo, que se non encuadro, que tá, porque el procrastina, é daquela, tá, eu estou aquí ríndome, bueno, dalle, que merda, no, porque me dá rabia todo eso, e daquela sempre entramos tarde, menos hoxe. E falamos do que nos acorda. Esa é outra, onte era para entrar ás 8 en punto, e déronos ás 8:40, unha cousa así, ou... 40 minutos sufrindo para despois estar 10 minutos e tirar toda a merda. Pero hoxe vai ben, hoxe está indo ben. Entón, iso, era só para dicirvos iso, pois que imos estar aquí, para os que gostedes deste contido, ¿no? Imos falar de moitas cousas, porque seguramente trataremos moitos temas non candentes, non da actualidade, pero sí que hai que tratar, verdade, Eva? Porque imos falar de máis cousas. Hoxe, como é agosto, pois estamos falando deses veraneantes mesetarios que inundan Galicia, máis tratándose como se trata deste ano, e do que ven de Ano Santo, entón temos moito veraneante mesetario peregrineiro, moito pelegrín, pero bueno, e tamén para contarvos pois, que vai ser de nós. Tamén teño que anunciarvos o nacemento, o futuro nacemento, porque en setembro sairá o primeiro capítulo e van ir saindo capítulos cada mes, dun novo podcast, só podcast, vale, de A Lobeira Today, do que vou somente dicir o título, vale, e un pouco pois, a temática.
coido que isto xa o comentara, non, Eva? Xa xo comentara. Bueno, a ti, Eva, xa xo comentara, pero en directo non o comentara ainda. Eu hasta vin ese piloto, escoitei ese sí, piloto. Sí, escoitache un pouquiño do piloto, que non vai ser así ainda, pero era unha proba. Pois o nacemento dun podcast, só en formato podcast, só en iVox, do podcast A Galiña en Pel, vale? E que vai tratar de durante 20, entre 20 e 30 minutos, nalgún momento do podcast, vai tratar de acadar que se vos poña a pel de polo. Pois xa sexa con narracións épicas, xa sexa con música emocionante ou con cousas así. Entón, pois imos tratar de darlle luz a Galiña en Pel, que vai ser un novo podcast de Aloveira Today, que vai ver a luz en setembro. Despois, Patiño en Twitch, que xa teño tres dos Patiño en Twitch pasados a formato podcast, tamén vai ver a luz en formato podcast, vai haber un podcast co nome Patiño en Twitch. Este será o oitavo, non, Eva? Este será o oitavo. Non sei, que eu non os conto. Pasamo tempo voando contigo. Seguiremos poñendo. É que poño a Pamela e entra máis un jolamuz. Dios, é que agora mesmo, se non foran os rombos, estabas de portada de Ola agora mesmo, Sí. Pero eu podo salir no Ola tamén con rombos ou que? Sí, pero os rombos como que desmerecen. Está moi ben. Se casades, convidademe á boda, que mirade como quedou ali lucida. Como luce. Claro, se había plañideiras nos enterros, pois tamén pode haber aplaudideiras nas bodas, non? Eu vou ali, boto arroz, cousas que hai que facer nas bodas. Claro. Bebo un vermut. Petalitos de rosa, comemos uns mexilós, sí. Eu vexo. Dinos aquí, Kirtas, boas, e gustalle o teu gatiño, que coido que está detrás túa, xusto. Aí está. Teño un de tronco por aquí, andaba outra aquí porque si sí, andaba buscando mimo. Bueno, entón, non me contades nada polo chat, que se vos pasou algo gracioso cun veraneante mesetario ou con veraneantes mesetarios. Eu tiña algunha cousa máis para contar. Así, pero vaille dando ti a algunha destas que che pasara boa con merdileños ou similar. Patiño, dalle aí ti, mentre eu penso a miña. A min nunca me pasou nada, creo, así especialmente feo, cun madrileño. A min pasaronme cousas, por exemplo, eu traballei nunha empresa e levábamos temas de turismo. Eu daquela visitaba hotéis, restaurantes, todo isto. E daquela un día abrían unha casa rural e eu cheguei ali, así como eu son, non sei se non sei, pero que agora dixo: boa tarde, son Eva Patiño, veño de tal empresa que estamos facendo unha publicación, tal, non me acordo ben como era o conto, pero facemos unha publicación para falar do turismo na Costa da Morte, facemos solo Costa da Morte daquela, e solteille todo o rollo, porque eu son así, eu tipo, cando acabei, e xa o vin que era de Madrid, dixo el: ah, pues moi bien todo, pero claro, no te entendí porque acabo de llegar aquí, que abría la casa rural esa, y no te entendí nada. Eu, hombre, por favor, espera aí que se lo digo en castellano. Pero nunca, quero decir, a mí nunca me trataron mal por falar galego, digo, de verdad, non, a mí estes problemas, quero decir, esta xente de fora nunca me tratou mal. A mellor trataban a Coruña, sí, por ejemplo. Saludos a todos os da Coruña. A mí saludos, na Coruña sí que me trataron mal. In love tamén, pois da Coruña. Sí. Tamén vos dixo unha cousa, teño cadrado máis con xente da Coruña que con xente de Madrid. Daquela xa estadísticamente é máis probable. E é o que tamén o dicía antes, non se sentiu. Ses gelipollas na meseta, sí, na costa norte, sí. E incluso hai xente que fala inglés. Solo inglés, quer dizer, que viven en países de... E son gelipollas tamén. Son ignorantes, son paletos, pode ser todo, quero dicir, o que ti fales non ten que ver co resto. Dijo eu, a mí nunca me pasan esas cousas. Contáronme onte unha historia que non sei se podo contala. Ah,
Bueno, contáronme unha historia dunha tipa. Unha persoa, vou dicir, xa dixen tipa, pero bueno, unha persoa de Ferrol que traballaba en Vigo e que ía vir traballar a San Sadurniño, que veu mirar San Sadurniño e dixo que todo eran casas e vacas. E eu quedeime así. Como? Pois sí, que todo eran casas e vacas, que non era o seu rollo. Que ela, claro, vía dunha gran cidade, viña dunha gran cidade como é Vigo, e como que, sabes, que non lle cadraba o tema. Dinos aquí... Hombre, es que de Vigo... É que os de Vigo e os de Coruña, andan aí... Eu ataco máis aos da Coruña, pero lees o que vas ler que lle vou atacar aos de Vigo tamén. Que tú mira, dinos Quirtas, que a él tampouco, que o trataron peor os de aquí, e que ser gilipollas vai na educación, non na lingua, obviamente, pero que hai tontos en todas as linguas, vamos. É dicir, eu coñecín xente moi boba tamén noutros ámbitos, sen ser... Decir, en Merdí hai xente moi moi boa tamén. Mais sí que é certo que pasan moito estas cousas pois de que estás hablando, hablan outro idioma para que te entiendan, etcétera, etcétera. Nunca me pasou, Sei de xente que lle pasou, de feito aí atrás hai uns anos, pois hai un par de anos, coido que foi, a uns aínda non había pandemia, a uns bombeiros que se foron manifestar a Madrid, a un deles pois ou lle zoscaron ou lle ofreceron unhas hostias por ir falando en galego. A min nunca me pasou. E teño ir falar, xa sabedes que a Lobeira Today ten o orgullo, o pequeno orgullo de ser a primeira canle de Twitch que retransmitiu dende a rúa en galego, e fun falando pola rúa Serrano en galego, falando yo un móvil, e ninguén me parou, ni me dixo nada, ni me mirou raro. Entón, pois dentro do que cabe, oye, nin tan mal. Moi boas, Lodeiro 84. E que iba a dicir eu? Ahora tens que dicir ti, no? Eva. Que queres que diga? Digo, ibas a dicir algo, despois de que lera eu estas historias. Sí. Os de Vigo, eso é peor que na Coruña. Que linguaxe pola mañá... Digo, linguaxe sí, pola mañá que xa encenderon as luces de Nadal. Estamos de coña, en agosto. Xa é Nadal! En Vigo. Xa é Nadal. Seu dixen outro día, o carallo do Abel Caballero ainda ten magnas Azores para que non nos manden anticiclón. Xa nos pon o Nadal, o pasado mañá empeza a xiar. É todo culpa do Abel Caballero. A de cousas que se podían facer en Vigo con eses cartiños, Pois sí, pero el quere poñer luces, pero non son esas luces as que vos faltan, Abel, non son esas luces, son outras, no sentido figurado de ter luces, non vale poñelas por aí. Non contan. Caballero, anticipase o Corte Inglés. Joder, si se anticipa. Anticipase o Corte Inglés, anticipase o mundo. Si está poñendo, Dios mío, está poñendo luces de Nadal en agosto. E ainda me dixo Lucía, díxome, pero estará facendo probas. No artigo poñía que se encendeu xa. Sí, xa é Nadal en Vigo. Dentro de pouco pon ali unha fábrica de turrón e polo San Xoán están facendo no turrón e en agosto veñen. É que isto é unha cousa así, xe. É que vaya tela, sí, o certo. Ainda temos que facelos máis hostos, Abel. Ainda non sabemos se van confinar perimetralmente de novo a Vigo. Xa está poñendo luces. Bueno, el xa ten o Nadal feito, el xa queda tranquilo. Fai o fin de ano xa e acaba, unha vez. Coido que ahora, despois de encender as luces, xa están poñendo en cada acceso a Vigo, están poñendo destes chismes de plástico como os dos xeados das praias, non sabes? Pero con PCRs, non sabes? Para entrar e sair e tal. PCR, su PCR para entrar en Vigo a ver as luces, aquí. Jolín, pues quedeime en blanco, completamente. Mira, vou aproveitar que te fixeches tu propaganda. Eu vou ver se son capaz de ir subindo cousas a YouTube. Eu tuve moi mal de ánimos, que me seguides en Twitter xa o sabedes. Que xa, bueno, faltoume crear o cancelo, me cago en Dios. Estuve moi de baixón. Sí, o cancelo, me cago en Dios. Ou cajón Dios, a ver, cada un a súa tal, o seu castelanismo Dios, porque eu, para que me entendan todos, en España, pois, por cajo en Dios, porque así ellos lo entienden, yo me cago en Dios, dijo como a ver, él. Espera, estamos nos columpiando. Ahora.
Por qué? Ahora, xa podes seguir cajando en Dios, xa che volvín poñer os rombos. No, pero, bueno, vale, pareceme ben. É que faime gracia, faime gracia quitalos, porque despois cando os poño volve sonar o ruidiño, non? Es titi, entonces, sigue, por favor. Bueno, pues eso, seguide a Eva na súa canle de YouTube. Seguide a Eva Patiño na súa canle de YouTube, porque eso é YouTube terapia pura. Non dixo cousa con cousa, pero eu dixo cousas. E de feito, hoxe que ando así, teño moitas cousas. Mira, eu teño que facer o vídeo sobre sexo. Que aquí un día nun directo alguén me dixo, para min dame un pouco de vergüenza, de vergoña. Vergüenza para que me entendan os turistas mesetarios, todos que nos estarán vendo, bueno, tianes e tianes dellos. Porque me sigue miña nai, é xente da familia, non? Que le dame un pouco de aquel. Pois teño que facer un do Tinder. Un do Tinder, que hoxe no Twitter se me viste xiar, non somos jando, somos xente. E teño moitas cousas que facer. Bueno, estuve de baixón de verdad, claro, que non me salía este humor. Seguídemo. Non dixo cousa con cousa, pero dixo. Pelo menos dixo cousas. Outra xente non di nada. E si, vou aí. Tiña o tema de usar o Twitch, porque me parecía máis dinámico de falar de sexo en directo, e interactuar, como o último directo que fixemos, que, sabes? Sí. Daba rollito. Tásme que regalar uns rombos. Pero eu, como non he dito nada, tásme uns que colgo do pescozo. Xa se vexan. Sí, é de feito, eu non entendo, non sei como vai o Twitch, non, ahora estou falando en serio, pero a dietista realista máis eu, que non sei se anda por aí, queríamos facer un directo falando destas cousiñas do Tinder, que eu non uso deso, porque eu non compro un Amazon, e non elijo un tipo para foder tampouco no Tinder. Eu son de comercio local, para todo. Comercio de proximidade. Sí, claro. Así non leva sustos. Así non leva sustos. O máis nestes tempos que che calcan un peche perimetral, despois fódeste de verdad. Queríamos falar deso, de como nos tratamos e tal, pero queríamos falar dendo o humor, que é o tamén o tal, pero moi en serio tamén, do mal que nos queremos, do mal que nos tratamos, do mal que nos xestionamos a nós, do noso propio amor propio tocado por esta merda de andar como ojando, que parece que vas comprar un boi pa ir a erva seca co carro. Un home non é un boi, dixo eu. Bueno, os das despedidas sí, pero non son boi, son bois. Cago aberta. Son como aberta. Sí, é moi importante, digo xo eu. Dinos aquí, Lodeiro 84, que en Sanxenxo, nos pubs, cubata máis PCR 20 euros. Non vos extrañe. Si non están facendo, pronto farán. Dinos tamén dinos que irtas aquí que se abres o Tinder igual atopas a veciña que se iba a queixar a inmobiliaria. Ollo. Ai, tranquilamente, ollo, tranquilamente. É o pediatra da nena e a mestra da nena tamén. Estas cousas. Ai. Sí. Ollo que sí. Hai moito movimento aí, pero disque eu cada un coitei... que queira, ibas facer un vídeo sobre desto, sobre este asunto do Tinder. Eu non gasto disto, eu non gasto do Tinder. Podo falar moi pouquiño porque sei ben pouco, pero disque as novas xeracións lixan máis polo TikTok e polo Instagram que por Twitter, que por Tinder. Entón Polo Instagram vai ben, sí. Dinos Lodeiro 84 que anda a noticia na Voz de Galicia, a do cubata máis PCR por 20 euros. Pois, olle, contando que a PCR é moito máis cara que 20 euros, pois, daste unha alegría. Vas a Sanxenxo, tomas un cubata, fanche a PCR... Home, sale un pouquinho caro para ser un cubata, pero moi barato para ser un PCR. Entón, isto é como o conto de si chegas ás 7 da mañá, que chegas tarde ou cedo. Depende, ¿no? Se compra lo pamper paca, se cedo. Se ainda vas co cubata no man, vas tarde. Isto é, si tens que tirar o cubata nun contenedor, aquel vaso de plástico, ir á panadería, volver co pan ou cunha bolsiña de churros, sí. E daquela volves. Dixéralle a un amigo meu, hai moitos anos, dixéralle, quedáramos a dormir no coche, saindo de almorzar, porque nos éramos moito de ir a almorzar a un garito que había na estación de tren de Ferrol, entón tomábamos un prato combinado e íamos para a casa.
pero ese día, non sei por qué, quedamos, encendín o coche e quedamos co coche encendido, co coche acendido e os dous durmindo dentro do coche. Aí ata as 11:30 da mañá, dende as 8 que saímos do garito. E ás 11:30 da mañá xa picaba o sol, xa desto que xa picaba o sol na cara, no? A través do cristal do coche e tal, xa estábamos aí con moito calor dentro do coche, arrincamos para casa, tal, non sei que, e cando chegou a casa, diz que lle dixo o avó, dixo lle el ojo, tiñades medo de vir de noite. porque sempre iba polo pan, cando chegaba iba polo pan. Moi bo, moi bo. Sí, sí, sí. Joder, pois eu esas cousas, como que vou facer? Veña, va, sí, estou aí. Seguida a Eva aí, que está poñendo aí vídeos en YouTube. De feito, primicia para os que estades aquí, para os que estades vendo isto agora mesmo, primiciote, Eva Patiño é unha das posibles entradas da nova lista de agosto. Aí o deixo, Eva. Aí o deixo. Impresionante. Fixen un vídeo ali sentada na habitación churimicando, que aquilo hai que ver. O do carallo de Orange. Sí, que non foi telefonía. Culpa de Orange. Sí. Dinos aquí, Lodeiro 84, que os tés non son tan caros. Pois eu pensei, eu tiño os que eran máis caros, pero dinos, Lodeiro 84, que non, que os tés andan por 10, 12 euros. Eu non sabía. Da farmacia. Mira, non facemos máis que aprender. Comprei un 7,40. Os da farmacia este que eu faz ti aí, de meter no nariz, fixen eu un por 7,40. Quer dizer, comprei por 7,40, que o fixen eu porque o meu compañero tuvo COVID. Carallo. Pero nin lle preguntaron polos contactos, nin nada. E digo, bueno, isto como pode ser? Vai un pouco mal, o do Sargas. Mírate. Non sei, non estará conectado aí Feijó? A dicir, ya, non, claro, non se conectou hoxe, as vacacións. 7,40 €. Bueno, pois... Que máis? Non vexo os comentarios da xente, é todo moi triste, sí. É que non nos comentan moito, porque a xente estará disfrutando do primeiro día así bon que ven, en varios días de... Pero onde está o día bo, Fran? Onde está o día bro? Bueno, bro, aquí, sí, bon. Aquí hai soliño, O que pasa é que non xo podo mosar. Non xo podo mosar, pero... Aí, estáse ben. Está o seu... Eu fui antes de tomar unha caña, até facía un pisco de sol, xa se cubriu e así xa foi todo así o día. Ah, pero eso será carballo. Aquí na Lobeira fai bon día, hoxe. Bueno, un carballo, temos aí o Monte Neme, que lle gusta moito tamén aos turistas ir ali facelo mamón, bañarse na balsa esta da Antigua Mina. Eso tamén, cuidado, que hai que ser parvo. E eso sempre fai unha nube. Sempre estamos así un pouco ca nube encima, así como nos dibuixos a nube chunga. Aquí sí, en Carballo é certo, isto da nube. Sí. Sí que é. Dinos aquí lo de 84 que o da corentena volveu variar e que cree que se non tes síntomas xa non tes que confinarte. En Narón toda a tarde con sol. Claro, é que Narón, a Lobeira está ao lado de Narón. Bueno, ao lado, entendámonos. Pero está cerquiña. Eu estou en San Sadurriño, entón... Aquí tamén temos vou quitar temos, a saco. Temos soleciños, sí. A ver se vai ser que non vexo, a ver se vai ser que non vexo. A ver, as gafas fan moito, As gafas fan moito que A verdade é que ata agora non vexo un carallo aquí. Bueno, e dende hoxe, dende este directo vai haber un silencio de novo no Twitch de Alobeira Today, porque tiñamos prometido un ron con Twitch, vale? E o mesmo xeito que fixéramos o Twitch Tonic. Tiña prometido tamén un ron con Twitch, mas non pode ser porque non teño infraestructura para poder facer iso agora mesmo. Entón, pospoñémolo, virá, porque o outro día dixenche por teléfono, Eva, que era porque pasáramos dos 400 seguidores e non, era porque pasáramos dos 200 seguidores, non dos 400, que me vin moi arriba eu co tema. Pero bueno, non, debemos de ter 205 ou 206, unha cousa así. Somos 205 lobeiristas aí, 205 lobeiristas nesta canle. A ver se chegáramos, xa non pido máis. Si tan siquiera cada español me diera una peseta... No, xa non pido máis, pero se chegáramos en todas as redes da Lobeira Today ao mesmo número que temos no Instagram, que é a máis potente, sería a hostia. Ah, guai, Kirtas, pois mira, 210. Claro, home, a ver, Lodeiro 84, está a menos de 30, moito menos de 30, estuvo 16 da Gándara. A ver...
16 da Praza de Santiago Apóstol, na Gándara. Que íbamos a dicir? Que sigades a Eva, por suposto. Que sigades a Eva, porque Eva está vai poñer YouTube terapia a tope aí. Mesmo coido que vai facer un ASMR luso, pode ser? Que vas facer lecturas en portugués. Pode ser? Estou co tema de subir a lenda, que xa fixen o Cancelo lendo a lenda, porque o dixen así, di, vou facer... Isto foi a cousa dun amigo meu. Un amigo meu que vive en Merdi. Pero non é merdileño, é da Coruña. Para claro. Que vexades que eu falar, falo, pero despois non teño nada, nin contra os da Coruña, nin contra os de Merdi, tampouco se son boa xente. Un amigo meu, dicíame el, por que non grabas lendo? Porque a máis o ponto é leo yo os michos, porque eu meto-me na cama, pollo, comprei un libro de lendas en portugués, e os michos veñen e eu leo. Esa é a gracia. Empecéi por un libro moi bonito que teño aquí atrás, que me regalou un amigo meu, que me costa un collón dicilo, porque o carallo do título leva o LH e o NH, que é O Gato Maiado e a Andorinha Siñá. E isto xa lle lín aos gatos nun fin de semana. E ora leolle lendas portuguesas. Mira. Encontrei un libro e pareciu moi genial, porque así á noite, eu xa sabedes que me arrojo moi cedo, ás 4 da mañan, unha lenda... Pois, sabes, acabáchela, sabes? Non teses, ai, Dios mío, acabar o capítulo. Está moi ben. E naquela dixo, por que non te grabas? Digo, bueno, carallo, pois quedei pensando. Digo, claro, eu grabo-me. Pelo que me decía, que rompes aquela cousa de que a xente xa te está escoitando para logo volver a falalo. Porque o tema é que eu xa falaba portugués. Non moi ben. Eu iba a tomarlle viños ali cos meus amigos de... Eu vivía na Galicia, pero na fronteira, cos meus amigos. Iba moito, porque eu non quería ir a Vigo. Era moi renejada, eu iba para baixo. E di el para despois romperme antes o tema de volverlo a falar, cando xa me enganche. Estou co tema ese de subir, pero claro, fajo no Instagram, o de lendo a lenda. Bueno, non vou que... subir un vídeo de YouTube lendo unha lenda entera, aparte que, hai que poñer... eu grabo unha naco e despois collo, é xo bocacho que mellor me sal, a ver se me entendes. Digo, pero hai que ir enchendo todas as redes de cousas diferentes, facer un pouco, sí. non pode un poñer sí. O mesmo en todos lados, porque se pon o mesmo en todos lados, ao final o que sigue nun lado xa non sigue noutro. No Instagram, lendo a lenda. Sí. Pois buscades a Eva Patiño no Instagram, lendo a lenda, e pon unha historia, no, porque está lo facendo en historias, non, Eva? Para que desapareza así. Bueno, é na Sir Jardán, pero, a ver, ainda non vou moi ben con portugués, porque fai 20 anos desto. E incluso me dou conta que ao mellor, eu vexo que a xente agora está co de aprender portugués, que parece que son a cousa sin xeito. E a min foi algo que me veu así, sin querer nin darlle máis importancia. Non dei con aquela xente, hostia, eran portugueses, eu era a única que non era portuguesa, e iba así, poches, falando con eles. E parece que é unha cousa... Eu... Sí, queda ahora, que se puxo de moda agora. Cuidado, pero ahora diste, miga, o indiola, como lle des unha patada ao portugués, igual ven alguén, se marcha. Non entende, sí. Saber se non pronunciaxes ben o R ou... Bueno, eu teño un problema, co R non vou facer ben na vida. Por que non vas facer ben o R? Porque non me sae ben, a R francesa non me sae ben. A R, non, teño que forzalo moito. Tens que practicar. Hai que practicar. E logo está o tema do B e o V, pero eu estaba no norte, e de Porto para arriba cambian os B por V. Que non din viño, así cunha vez grande como a nosa. Viño, non? Un viño. Pero claro, a fonética correta é viño. E tens que ter cuidado, porque ven a xente como están aí na rede deseando dar polo cu, porque a xente quer desafogar, ven a chamanxa a atención, calcara lle toca xa o portugués. Eu iba ali e falaba como podía, pa diante. Pero ora dá medo. Pero bueno, eu hei dir lendo a lenda. Falalo ainda non, pero o de ler xa o teño aí, pero bueno, daquela maneira. Es que aprende a decir o R. R, Dios, se non. Esa foi moi mala. Pes, o mellor chama mal fanático. Que máis, Eva? Que máis lle contamos a esta xentiña? Que máis? Eu teño moitas cousas por contar. Eu se quero xa as conto aquí.
Conta, Xa xa conta. forro de contar noutro lado. Conta, tes os rombos, ademais. Todas as Así que... cousas que teño. Teño rombos. Porque isto, vos sabedes como funciona, como xa dixemos, non? O Patiño en Twitch non ten guión. Entón, sempre o tema co que empezamos é o que xurda, porque vos mesmos no chat idesnos moitas veces pois guiando a conversa a onde vos queredes, non? Pois aquí estaba comentando o Lodeiro 84, pois que Ferreira, que é unha parroquia de San Sadurniño que está ao sur, pois que está a 25 km da súa casa. Entendo, a súa casa en Narón debe de estar contra o lado de Ferrol, porque senón 25 fánseme moitos. Porque eu aquí dende a Lobeira estou a 21 de Ferrol, a 21 do Porto de Ferrol, que é o punto máis lonxano así da cidade. Entón, que máis contamos, Eva? Porque temos aí 10 minutiños aínda pa hora, porque dixemos que íamos facer unha hora na máis para poder seguir cos nosos veráns. Sí, o tema dos rombos é que por algunha extraña razón, ou non tan extraña, sempre en algún momento falamos de sexo. Vounos desactivar para volvelos a activar, porque me fai moita gracia o ruidiño. Vennos así, sempre acabamos falando de sexo, que é o que eu teño pendiente, falar abertamente de sexo. Mira, a mellor hora que me viñen arriba, antes de ir para a cama, tiña que gravar o vídeo de... Teño que falar de sexo no YouTube, do que eu entendo que é o sexo, para min. É que debe ser. É toda esa cosa. Acabamos falando desto sempre. Especialmente desde que me pasou con os veciños, é o famoso vídeo que ainda me aparece en comentarios. Esa veciña moi mal, Moi mal, sí. Pero, al haber en Tinder. Se buscas, al haber en Tinder. Dime. O do meu router resulta que contratan fibra low cost e mandanlles uns técnicos do carallo e desenchufan e a uns enchufan po outro. E xa a segunda vez, que chega o tal, e desenchufa para outra. E despois queixaredes vos que fajo ruídos sexuales. Se me deixades sin Netflix e sin cousas, pois eu teño que enredar. Que publiquei unha foto no Twitter de todo ese meu... Que non necesito home tampouco para eso. Home, no. Se hai un home, pois, mellor. Pero que teño maquinaria para funcionar, me deixades sin Netflix. Dame a puñer co Satisfyer coa ventana por fora po patio, mira. Ou para ventana, que a cabeza por fora. Que a ventana, que a cabeza por fora da ventana. Así me lo dijo. Bueno. Oh, por favor. É que bueno, teño que intentar. É que eu gravei unha vez un vídeo de Pobo Reino, porque dixo, é que me ve miña nai. Eu contando estas cousas, que tamén vivo dos veciños, a ver se me entendes. O sea, que isto vai no ver tú a nai. Pois non estaba avisada do directo, a mellor non o viu. Pero vai no ver despois, a posteriori. A mellor veo mañán, claro. Pero a miña nai sígeme nas redes, entende? Bueno, eu aí facendo estas cousas. Un saludo a nai de Eva Patiño, dende a Lobeira Today. Isto todo moi ben, señora, tranquila. Non estamos facendo mal, case, pero non. Non é cousa fácil ser miña nai, non é cousa fácil ser miña nai. Bueno, nada máis. Eu penso que nada máis, non, Eva? Este. En setembro volvemos de aí, de atópico en temas de galego. Sí. Decídeme, de sexo, de todo. Decídeme polo chat a quen lle facemos a raíz. Se que queredes facer unha raíz hoxe. Nada máis. Como sempre digo a xente que nunca me cadra ben para despois facer a versión en podcast, vale, vémonos noutra e apertas, e a vosos do podcast escoitámonos noutra e apertas. Vémonos en setembro, Eva Patiño dalla a má, os do podcast xa vos lo digo eu, dalla a má así, dicindo como abanea a má de lado a lado. Ai, non pensabas, dicindo sí. Como adeus. Vémonos en setembro que estarei de vacacións moito máis descansada. Sí, señor. Mesmo os capítulos que fagamos en setembro, que cadrarán dous, ¿no? Cadrará unha primeiros, outro a mediados, podémolos facer noite, ¿no? Se todo de vacación, sí, se non, home, se o queres facer claro. Ás 4 da mañan. Se cadra de vacacións, digo, podémolo facer un poquinho máis tarde, porque que parece que sempre o facemos adrede, que sempre contraprogramamos os de Balea Vermella, os de Ecos de Xigantes ou tal, sempre contraprogramamos Patiño en Twitch a divulgación científica en galego. Entón, non sei, pois que cambien eles que non serguen ás 4.
Claro, Ellos eso é certo. escribiron. Eso é certo. Hai que comentar, pero que claro, cando eles poñen ese día, será porque non teñen outro tamén, digo eu. Bueno, eu tamén ando en buscar traballo, en buscar outro traballo. É daquela, se encontro un traballo de outra maneira, con outro horario, pode ir un pouco máis tarde tamén. Claro. Todo bueno, andará. Ai, que non se pode dicir bueno, é verdade, que non existe. Pronto. Sí que se pode, non, digo que quero. Pronto. O dito, seguídenos nas nosas redes, a Eva Patiño no Instagram, no TikTok, no YouTube, seguídea, que di moitas cousas, ela di que sen xeito, pero di moitas cousas a xeito tamén. Seguíde a Lobeira Today en todas as redes, en iVoox, en Spotify, tamén andan as conversas da Lobeira. Temos moitas conversas pendentes, vou dicir algún nome, imos entrevistar a Kiko da Silva. Kiko da Silva, o debuxante. Imos entrevistar tamén a Leandro Lamas, pintorazo. Imos entrevistar, de seguro, imos entrevistar a Rogelio Santos Queiruga tamén, pescador e divulgador. Uf, moita máis xente, que non vou dicir, porque senón rompes a máxia. Listo, isto terminou, ninguén di nada, entón, señoras, señores, lobeiristas todas...